Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. Editorial do xogo de mesa Verbolario. A historia podía ter sido así. Unha vez no mar habitaba unha tormenta que estaba viva. Daquela tormenta vimos escapar un porco que fuxía correndo para non mollarse. O porco montou nun globo para ir moi lonxe. Dende o globo podíase observar un volcán en erupción. O volcán estaba na terra e causou moitos terremotos. E daqueles terremotos saíron voando miles e miles de lucecús todos moi marelos. Pero os lucecús non só tiñan o cu marelo, eran enteiros marelos. Eran tan marelos como o lume que quenta o pote, ou como o sol. Aqueles lucecús refuxáronse nunha árbore que había pretiño dali. Na árbore habitaba un verme. E chegou o sapo, que non dubidou en intentar comelo. O que fixo para distraelo foi darlle unha pelota. E cando foi coller a pelota, viu que era realmente un rato. E o rato escapaba dunha pedra do volcán. Preto da pedra estaba merendando unha raposa. E levou tan susto que marchou correndo en coche. Tan rápido que chegou ao universo. E como eu teño un dado, este conto está rematado. Agora imos ver como se xoga o verbolario. As cartas vedes que teñen uns puntos dunha mesma cor nas esquinas, neste caso verde, e uns círculos de cores diferentes cunhas letras dentro. O xogo consiste en identificar as palabras que están agochadas neses círculos. Cada un ten sempre unha palabra escrita e as letras están por orde. Polo tanto, abonda con identificar a primeira letra para saber o que pon. Por exemplo, que credes vos que se agocha no círculo azul? É fundamental que a carta estea quieta e que movamos nós os ollos en círculo, pois esa é unha das funcións principais deste xogo. Ese movimento circular favorecerá a nosa visión e a saúde dos ollos. Neste caso, vemos que pon berberecho. E na palabra rosa, que está escrita en minúsculas e en dirección contraria, pon brétema. Vedes que hai palabras para a dereita, para a esquerda, minúsculas, mayúsculas, pero sempre hai unha palabra escrita. Aquí pon futuro e no círculo amarelo pon verso. Pero realmente non é así como se xoga. A maneira de xogar é fixándonos na cor que aparece na esquina, neste caso, verde. Quitamos a carta, a primeira carta só nos serve para dar inicio á partida, sacamos a carta e na seguinte lemos a palabra verde, que é esta que está aquí. A primeira persoa que atopa a palabra, di en alto, neste caso pon calendario. E unha vez atopada esa palabra, quitamos unha carta e lemos a seguinte, neste caso rosa. Non garda cada quen a carta para sí, porque entón habería moitos montes e sería confuso. Van todas para o mesmo monte e así sabemos sempre cal é a cor que hai que ler. Autobuses. Ás veces hai palabras que teñen dúas maneiras de ler. Neste caso, garfo ou fogar. Calquera delas sería válida. Ademais, este xogo ten dous niveis de dificultade para que poidan xogar xuntas persoas que teñen dificultades na lectura ou que ainda están comezando a ler con outras que teñen máis soltura. As dúas palabras de fora son as máis longas e sempre teñen maiúscula e minúscula e as dúas de dentro, as máis curtas, tamén. Aquí, azul e rosa son as longas, que teñen minúscula e maiúscula, e a verde e amarela son as curtas, que tamén teñen os dous tipos de letras. Se houvese que ler azul, a esa persoa valeríalle a rosa. Se neste outro caso houvese que ler a verde, valeríalle a amarela, que é a que está en maiúsculas. No outro exemplo, neste caso, o círculo amarelo está en minúsculas, valeríalle o círculo azul, e se houvese que ler a rosa, valeríalle o verde, sempre a que está en maiúscula. Pero ademais de xogar a topar as palabras, tamén vos recomendamos que busquedes outras formas de xogo, por exemplo, facendo debuxos das palabras que van saindo, ou facendo equipos nos que uns leen, outros debuxan, outros fan unha frase, ou mesmo podedes escoller unha carta calquera, as 4 palabras que aparecen nela, e facer algún tipo de xogo lingüístico con elas. Ou, como fixemos nós na introducción deste editorial,
improvisar un conto a medida que van saindo as palabras. Cando unha persoa atopa unha palabra, continúa a historia da persoa anterior. Por exemplo, un día fun á estación de autobuses e cando alguén atopa a palabra continúa esa historia. E sentí unha ledicia inmensa porque ali atopei unha semente. A semente era moi especial porque procedía, agora imos ter que ler a palabra amarela, procedía da merenda dun esquío que vivía por ali. Merenda. E deste xeito sairán historias moi extrañas, moi curiosas, moi bonitas e poremos en marcha a nosa imaginación. E así é como se xoga o xogo do verbolario.